A confección, a costura, foi durante moitísimos anos un dos piares do traballo femenino no rural, un oficio feito a man, hoxe prácticamente desaparecido, que mantivo viva a economía e a identidade das vilas e das familias. Entre estas artesás está Julia Feijó, veciña de Celanova, que comezou a coser con tan só 14 anos. Antes da produción en serie houbo mans como as de Julia, que pasou toda a vida cosendo, primeiro na Bola e logo en Celanova. No aprender hai que ir a Celanova, pero anduve moi pouquinho tempo, despois fui algo a Ourense, pero onde fui dicían, esta rapaza naceu aprendida. Porque empecé con 14 anos co meu taller. Durante décadas a costura foi moito máis que un traballo, foi o sustento e liberdade para milleiros de mulleres. Cando empecé non había nadita. Había que facer as camisas dos homes, os calzoncillos, todo eso. E eu eso nada, eso non lle tocaba. Eso facía todo a miña nai. Julia Feijó converteu o seu traballo na súa vida e no seu maior sacrificio. Cando xente era como entrar a un café. De día, entre tomar medidas aquela que viña e aprobar aquela outra que viña. E tal, ela iba o día. Entón, lá, despois a noite íbanse, marchaban todos, entón, a noite pasaba eu cosendo. As clientas chegaban coas teas e cunha pequena idea, ás veces só cunha foto dunha revista, e ela confeccionaba. Cosía de todo, ata vestidos de noiva, o primeiro, o dela. Pero eu dixen, eu vou de blanco. É fixo. É fixo. É fixo de noite para que nadie o vira, nadie sabía que iba a salir así. Cando saliu quedaron todos ca boca aberta. Con máis de 80 anos, Julia xa non cose, pero cada prenda leva a súa historia. Algunha pode presumir de conservar un Julia Feijó.